A pesar dos lazos históricos que unen as xentes da Eurorrexión Atlántica, os avatares da política mantiveron distanciados os dous povos dende a declaración de independencia portuguesa en 1640. En España, o apoio incondicional ao idioma castelán na ditadura de Franco recluíu o idioma galego case exclusivamente ao ámbito rural. Pero os lazos mantivéronse a través das relacións persoais e mesmo como un reflexo de oposición á cultura oficial e ás tendencias políticas do momento. Autores de ambas as dúas beiras do Miño atoparon refuxio a cruzaren a fronteira para expresar os seus sentimentos e arelas de liberdade. É muito interessante que os portugueses já tinham conhecimento físico da Galiza e provavelmente os galegos do norte de Portugal. Agora, o que talvez tivesse sido novo nessa aproximação é aquilo que eu poderei dizer, um sentido de pertença de um território alargado. Ou seja, qualquer português do norte também é um pouco galego e provavelmente os galegos também se sentem um pouco portugueses do norte. E essa noção tem uma relação importante com a identidade. En Portugal non é o mesmo ser do norte que do sur do Douro, non? A xente do norte son galegos de Portugal, como nós somos galegos de España, todos galegos. E non me quero por nostálxico, pero é un feito que ao largo da historia os galegos sempre quixeron pertencer a Portugal. A cultura reflicte os sinais de identidade de calquera comunidade. No caso de Galicia e o norte de Portugal, teñen tantos puntos en común que o difícil é atopar as diferenzas. Uma aproximação que é espontânea, é simples, é imediata e por isso eu destacaria a aproximação do ponto de vista cultural. É a mais simples de todas porque é aquela mais fácil, é a mais espontânea. Exemplo desta aproximación é a Axenda Cultural editada polo Eixo Atlántico co apoio e o recoñecemento especial da Unión Europea. Por primeira vez, amósase nunha publicación toda a oferta cultural da Eurorrexión. O portugués e o galego teñen unha raíz común, o latín. Durante a Idade Media eran unha mesma lingua, a galega portuguesa. Aínda que foron evolucionando ao longo da historia, aínda conservan lazos de proximidade. O galego convértese en ponte entre dous mundos, o portugués e o castelán, que son dous dos idiomas con máis falantes do mundo. Temos un idioma casi igual, temos unas costumbres moi parecidas e a historia, pois, para que dicilo, non? Incluso en Galicia hai persoas que defenden que o idioma debe ser o galego-portugués. A lingua galega e a lingua portuguesa naceron efectivamente nesta zona noroeste da Península Ibérica, que sería a Galiza e o norte de Portugal. Entón, e o movimento das linguas non é de sul para norte, é o contrario, de norte para sul. A lingua que naceu aquí neste noroeste peninsular foi a que se estendeu e chegou até Faro. E depois, máis tarde, Mozambique, Guiné, Angola, Cabo Verde, Brasil, etc. Ti sabes algún alcunde que che teña que non che importa que se diga, claro. Dende as institucións, apóstase polo fortalecemento dos elementos comuns da lingua como base para o desenvolvemento da Eurorrexión. Os máximos defensores do tesouro lingüístico son a Real Academia Galega e da Beira Portuguesa, o Instituto Camões, que recibiu o Premio Príncipe de Asturias polo ensino da súa lingua, da súa tradición literaria e artística e dos seus valores éticos e humanísticos. O Instituto Camões ten a súa sede en Galicia aquí. Neste edificio, a Casa Arines é o máis antigo do casco vello de Vigo. En 1998, o Concello cedeullo ao Estado portugués para que proseguese coa súa labor de difusión da cultura portuguesa. Este organismo do goberno portugués conta con 84 centros repartidos por países en todo o mundo, pero Galicia é un caso especial. A proximidade das línguas é de tal forma grande que há que haver não podemos considerar nunca a Galiza como uma região dita estrangeira. É por vezes ofensivo considerar na Galiza o ensino de português uma língua estrangeira, dadas as suas especificidades e semelhanças.
Galicia tamén divulga a súa lingua. Faino a través do Centro de Estudos Galegos, que ten sedes en varios países e, por suposto, en Portugal, con presenza en Braga, Lisboa e Faro. Este é o Centro de Braga. Aquí danse clases de lingua, cultura e literatura galega a alumnos portugueses. Chegan aquí e encontranse cunha realidade que por veces nen soñaban, non? E entón, ven que cousas propias da súa cultura, sobre todo aqueles alumnos que son do norte, cousas propias da súa cultura que tamén existen dentro do Estado español, por veces dan situacións de unha especie de choque, non? É dicir, non estaba esperando isto, non? E é simpático ver a reacción e como eles se van reencontrando a si mesmos, non? Ao ver que cousas que lle son propias, moi propias, non? Como poden ser cuestións de festas, de tradicións, de formas de falar, de palabras que aquí son como feas, non? Iso de boi, vaca, non? E eu digo boi, vaca en clase e eles rin, porque para eles soa feo, non? Entón como que se reencontran, é moi interesante ver ese tipo de reaccións. Paliar a distancia marcada pola historia entre as dúas comunidades é a misión dos defensores dunha cultura común. É o caso da librería viguesa Andel, que dende 1997 se especializou en literatura galega e portuguesa e que vende hoxe a todo o mundo a través da rede. Vendo as dificultades que o libro galego tiña fora dos cauces xa máis tradicionais. Entón pensamos en facer un catálogo en liña, un catálogo virtual de todo o libro venal, todo o libro vivo das editoras galegas, non? Porque sabíamos que, desgraciadamente, o libro galego non tiña a trascendencia que por a súa calidade en sí mesma debía merecer. Un dos maiores acontecementos culturais dos últimos anos dentro da Eurorrexión foi a candidatura de Patrimonio Inmaterial para optar ao recoñecemento de obra mestra da humanidade pola UNESCO. Esta candidatura, apoiada por máis de 30 institucións dos dous países, foi unha iniciativa da Asociación Pedagóxica Ponte nas Ondas, favorecida pola Rede de Escolas da UNESCO e contou co apoio do Eixo Atlántico e a Comunidade de Traballo Galicia, Norte de Portugal. Ponte nas Ondas é unha experiencia única nos medios de comunicación da Eurorrexión de Galicia e o norte de Portugal. Trátase dunha xornada anual de radio elaborada polos alumnos de máis de 40 escolas da zona. Ao longo do curso, os escolares, coordinados polos seus profesores, elaboran os seus respectivos programas de radio, que se emiten en directo dende varios estudos por emisoras de ambas as dúas rexións. Naceu en 1995, coincidindo coa inauguración da ponte entre Salvaterra do Miño e Monsao. Bo día, Monsao e Condado. Encontrámonos na Casa da Cultura de Salvaterra nos 90.6 FM. Máis de medio cento de escolas participaron nestas xornadas. A través de internet e videoconferencias participan tamén colexios de outros países. Dunha experiencia case local, pois pasamos a ter hoxe unha experiencia de comunicación que chega ao Brasil, chega a Europa, que foi recoñecida precisamente por un organismo da Unión Europea como un modelo de boas prácticas. Onde chamos? Sabes algo participar no concurso? Há coisa de uns 20 anos, talvez, fizeram-se experiências, por exemplo, do ensino da literatura medieval, intercambiando professores. Os professores portugueses aqui de Valença foram dar a TUI as classes que diziam respeito à literatura medieval, enquanto que os professores galegos as davam deste lado, tentando assim demonstrar aos alunos que havia aí uma cultura medieval comum. No fundo, agora o que fizemos foi dar um passo maior, um passo mais à frente e dizer: a nossa cultura comum não parou na Idade Média, a nossa cultura comum, graças a muitos esforços, tem-se mantido e está aí, ainda no século XX, continua comum e partilhada. Oye, ¿queréis enviar algún saludo desde el programa Ponte nas Ondas a los oyentes de la cadena SER? En este momento estamos emitiendo conjuntamente
Xornalistas españois e portugueses como Iñaki Gabilondo, Julia Otero e Diamantino José conectaron en directo a través dos seus coñecidos programas de radio. Nesta altura estamos em simultâneo com a Rádio Municipal de Tui, Rádio Ecos da Raia... En Ponte nas Ondas foron entrevistados persoeiros do mundo da cultura e as artes como a Caetano Veloso, Uxía e Dulce Pontes. Eu queria poder estar perto de vocês assim mais vezes e presente. Ponte nas Ondas pretende ser unha ponte de comunicación entre profesores e adolescentes das dúas beiras do Miño. Resultado deste labor é este DVD, gravado na ponte entre Tui e Valença do Miño. O feito de que existan tantos elementos culturais en común emana non só da proximidade, senón de certas tradicións que se mantiveron impermeables ao paso do tempo. A cultura oral conservou ese legado. Comeza pola lingua e esténdese a todos os eidos da sabedoría popular. Transmitiuse de pais a fillos, ininterrompidamente. A tradición oral conservou a música, os costumes, os rituais, as artes culinarias, a artesanía e as festas populares. O que sempre permaneceu inalterable foi ese patrimonio común que existe entre Galiza e o norte de Portugal, sobre todo, non? Os cantares, as danzas, as lendas, os contos, incluso a lingua, non? Ainda que se foi transformando. Por lo tanto, eu sinto que pertenzo a ese mundo, non? Sinto que o río Miño non é unha fronteira real, é un río que debe unir Galiza e Portugal, porque eu creo que ese, ademais, é algo como natural para nós, os galegos. Os festivais de música son un dos vehículos principais utilizados para a transmisión deste patrimonio ás novas xeracións. O folclore é unha parte máis dun xeito de vivir, e a través da música, pois, o que estamos a ver é que os xeitos de vida tradicionais son os mesmos ciclo do ano, o mesmo ciclo de labor, de vida, de traballo, os ciclos de Nadal, todos son os mesmos. Estaremos juntos, separados como amantes, nesta viagem com água sem retorno, entre as queimadas vento norte viajante, é o cacimbo africano Moçambique. Eu sinto como quando partilho com colegas e músicos portugueses. Há uma aprendizagem constante com outros músicos, com outros cantores. E o que eu vejo das músicas tradicionais, das canções de embalar, as cantigas para crianças, há canções tão próximas, é como o nosso sol, como a nossa paisagem, como a nossa gastronomia. É difícil preservar as propias tradicións. Eu non sou moi conservadora porque tamén penso que as tradicións non se poden conservar nun museo, teñen que estar vivas, a xente ten que sentilas, senón non vale de nada. Eu penso que en Galicia nestes momentos existe esa vontade e ademais a xente nova asimila moi ben a música tradicional. Nunca houve tantos gaiteiros, tantas pandereteiras, tanta xente tocando sanfona, maravillosamente, violín, hai escolas de música tradicional. Estas formas de expresión, salvagardadas pola memoria colectiva de dous povos ao longo dos séculos, constitúen un tesouro para o seu futuro. Unha das reivindicacións culturais da Eurorrexión é a necesidade de conseguir un futuro común entre o público, as compañías e os actores de ambas as beiras do Miño.
Con esta mesma vocación, naceu a Mostra de Teatro Eurorregional Festeixo. Creada polo Eixo Atlántico en 1996, esta mostra de teatro ten o seu centro en Viana do Castelo. Viana do Castelo é uma espécie de pequena Avignon do Eixo Atlântico. A ideia fundamental foi de um intercâmbio cultural mais ativo e que pudesse, portanto, pôr os dois povos em contacto, pelo menos uma vez por ano, em que se conhecessem e trocassem experiências e onde pudéssemos também, nesse espaço, ter um espaço de reflexão sobre a própria atividade teatral da Galiza e do norte de Portugal. Durante a súa primeira década de vida, case 150 compañías representaron 180 espectáculos ante un total de 18.000 espectadores. As compañías portuguesas e galegas coproduciron espectáculos bilingües. Pero o festival acadou tal importancia que estende os seus horizontes para incluir outras culturas e xeografías, como é o caso da compañía catalana Ticina Teatro, que representou a obra Entrañas na edición Festeixo 2006. Te he preguntado algo. Ya te he oído. ¿Y? ¿Y? ¿Qué quieres que te diga? ¿Algo? Di algo. Sí, pero ¿qué tengo que decir? Pues si me quieres o no me quieres, no es tan difícil. Yo te quiero. O Teatro Sá de Miranda, de Viana do Castelo, que acolle o festeixo, é símbolo da cultura da rexión. Dende a súa creación, en 1885, representáronse nel os máis importantes espectáculos de música, teatro, ópera, danza e cine. As condições que foram encontradas em Viana do Castelo, nomeadamente o apoio do Conselho e da existência deste magnífico teatro de onde estamos a falar, que é o Teatro Sá de Miranda, possibilitou, portanto, acolher as companhias de uma forma mais rica. No domínio cultural, também Vila Real se tornou numa cidade moderna, onde os cidadãos hoje preferem viver do que numa grande cidade. Aqui têm tudo o que há numa grande cidade, que é curioso. Querem teatro, têm teatro. Temos um teatro que é aquele que pede mesas aos teatros maiores deste país. O movimento teatral na Eurorrexión é moi intenso. O éxito de compañías como a Teatro do Noroeste e Teatro de Braga son unha mostra. Pero aínda queda moito traballo por facer para consolidar un proxecto de teatro común. Muy bien, y si todos se tiran por el puente, tú también. ¿Y qué quieres que haga? Pues esconderte. Este é un dos fragmentos da obra A vida como exemplo, representada pola Compañía de Teatro de Braga, que se formou en Porto en 1984. O seu director é moi crítico coa realidade cultural e actual e coa relación entre Galicia e Portugal. Vamos assumir uma coisa, não há verdadeiramente um intercâmbio sério, consistente, programado, pensado entre a Galiza e Portugal. Não há. Ora, por exemplo, se nós quisermos pensar a criação artística teatral, é impossível pensá-la de uma forma estruturada se não houver a possibilidade de cá e lá, de um lado e do outro, do rio, as pessoas poderem, de uma forma sistemática, ouvir a língua. Ai, nossas brancas das cabanas, ai, nossas brancas, tão bonitas, tão singelas, ai, nossas brancas das cabanas, ai, nossas brancas das cabanas. Para conseguir esa unión no mundo do teatro, é necesario empezar polos alicerces, o ensino común. Con ese fin, nace a Escola de Teatro e Música do Eixo Atlántico, subvencionada pola Unión Europea, onde se formarán músicos e artistas e será o xermolo de moitos proxectos culturais comúns. Existe un amplo movimento pictórico na Eurorrexión Atlántica. O Centro Galego de Arte Contemporánea en Santiago de Compostela e o Museo Serralves son dous dos seus máximos expoñentes. O Museo Serralves é unha icona da arte contemporánea portuguesa. Este espazo armoniza natureza e vanguarda. Ubicado en Porto, custodia unha gran colección de expresións artísticas que son símbolo da modernidade da súa cidade e do impacto da democracia.
A história do século XX em Portugal é marcada, na verdade, pelo isolamento a que a ditadura confinou o país. Um isolamento cultural, um isolamento político e um isolamento económico. A democracia vai alterar profundamente esta situação, vai criar novas necessidades. E essa iniciativa de cidadania dos artistas subsequente à Revolução de Abril vai ter o seu eco, anos mais tarde, na criação de um projeto nacional de um museu de arte contemporânea. O sentido de pertenza a unha cultura común explica a colaboración con artistas e museos da outra beira do Miño. O Museo Serralves desenvolve proxectos en común co Centro Galego de Arte Contemporánea e, por suposto, gran parte dos seus visitantes son galegos. No 2002, a unha distancia equidistante entre Porto e Santiago de Compostela, nace o Marco, o Museo de Arte Contemporánea de Vigo. E que Eurorrexión pode presumir de contar cunha importante canteira de artistas. Os seus dous centros principais de formación son as Facultades de Belas Artes de Pontevedra e de Porto. Pero a cultura esténdese por todo o territorio da Eurorrexión. Dende institucións como o Eixo Atlántico, promóvese a participación dos cidadáns e o acceso á arte dos consumidores. Para potenciar esta idea, puxose en marcha a Bienal de Pintura do Eixo Atlántico, unha exposición itinerante que dá a coñecer a creación cultural de cada cidade do sistema urbano da Eurorrexión. A Bienal Internacional de Arte de Vilanova de Cerveira é outro dos grandes fitos culturais da Eurorrexión dende 1978. Creouse para exportar a arte portuguesa a Europa e, por riba de todo, a Galicia. A aposta por unha cultura propia de Galicia e norte de Portugal non só se produce dende institucións públicas. A iniciativa privada, sobre todo as caixas, a través das súas fundacións, realizan unha importante achega. Destacan neste labor as tres principais entidades de crédito galegas. Esta é a impresionante colección de Caixa Nova, a pioneira en investir na cultura da Eurorrexión. 5.000 obras de pintura, escultura e por riba de todo grabado. Y la Caja sistemáticamente cada año compra las 30 primeras obras. Las 30 obras mejor valoradas, la Caja las incorpora a su colección. A través de este mecanismo, hoy la Caja tiene una colección de grabado que no sabe nadie, porque le vamos a dar vida propia creando unas salas solo para grabado, que luego las vamos a mover por toda Galicia con itinerancias y con unos buenos catálogos. Tamén a Fundación Caixa Galicia aposta pola expansión da cultura galega en colaboración coas súas homólogas lusas. Hoy, no solamente desde el punto de vista industrial, sino cultural, tenemos buenas conexiones con las fundaciones portuguesas, con las Serralves, con el reciente, este auditorio que se ha visto en Porto, las Sinfónicas de Galicia, que es la de Coruña, acude a Portugal. Hay como unos conciertos permanentes con las universidades del norte de Portugal, que son bastantes las que existen. O sea que está habiendo una comunicación muy fluida. Por outra banda, está tamén o Banco Pastor. O seu principal accionista é a Fundación Pedro Barrié de la Maza. A fundación leva o nome do seu promotor, o Conde de Fenosa. Este banqueiro declarou na súa herdeira universal en 1966. Hoxe é un dos motores do progreso cultural da comunidade e acolle exposicións como a dedicada á Galicia industrial. La exposición está formada, está montada en base dunha banda a fotografías, a elementos iconográficos, a textos e a un conxunto de pezas, un conxunto bastante amplio de pezas representativas dos principais sectores industriais que houve durante estes 250 anos da historia da Galiza industrial. A Eurorrexión despunta na sétima arte. Los hombres están plantando... Con a Coruña a cabeza como sede de produtoras cinematográficas como a Filmanova, Digra Films ou o Grupo Continental, a industria audiovisual consolídase ano tras ano. Mar adentro. Estas empresas triunfaron con longametraxes como a Mar adentro, O Bosque animado e Os luns ao sol.
Mostraba a importancia do sector audiovisual da Cornixa do noroeste peninsular, son os dos grandes festivais que se celebran en Porto e Ourense. O Festival de Cine Independente de Ourense nace en 1996 para potenciar o cine galego social e reivindicativo. En cada edición tamén se proxectan máis de 200 audiovisuais entre documentais, curtas e longametraxes. Desde que naceu o festival, Portugal tuvo unha importancia no elemento que non podía ser de outro xeito, a cercanía con Portugal e os lazos culturais que nos unen con Portugal e ca rexión norte, sobre todo, pois estuvo sempre presente desde o primeiro ano. Iso tamén se foi potenciando pouco a pouco hasta chegar a esa 7ª edición en que o festival se convertiu no foro cinematográfico do Eixo Atlántico. O Foro Cinematográfico do Eixo Atlántico, integrado no festival, está apoiado pola Comisión Europea e ten como principal obxectivo promover a creación cinematográfica entre Galicia e o norte de Portugal, xa que por agora as coproducións entre as dúas rexións son escasas. Pero xa hai exemplos moi positivos de coproducción cinematográfica entre produtoras de ambos os dous lados do Miño. Por exemplo, na película O sono dunha noite de San Xoán. Recentemente houve coproduções entre a Galiza e Portugal e o norte de Portugal, entre a Apia Filmes e a Digra Filmes, para a produção, por exemplo, do Sonho de uma Noite de Verão. Fantasporto 2006, 26ª edição do festival. E é que en fantasía e animación, o sur da Eurorrexión, en concreto Porto, ten moito que pintar. O seu festival de cine fantástico, Fantasporto, creado en 1981, é un dos máis prestixiosos do mundo. Coisa que o Fantasporto já não é exclusivamente, porque é neste momento um festival generalista que tem uma secção de cinema fantástico. Vincent, this is Dr. Thomas Nielsen. E aquí neste quiosco de Guimaraes, especializado en prensa internacional, hai xornais franceses, italiáns, alamáns, ingleses e españois. A conexión con Galicia é el Faro de Vigo. Está El País, o Marca, o ABC e, por suposto, a prensa española do corazón. Os medios de comunicación lusos e galaicos teñen unha relación especial. Conviven e relacionanse como empresas, pero dan as costas á información que se produce a outro lado da fronteira. No caso de Galicia, a maior parte da prensa públicase en castelán, o que dificulta a súa expansión no mercado portugués. A pesar das políticas públicas para promover o idioma, a lingua estatal española gaña a batalla. O problema máis importante é o problema da lingua, no sentido de que os galegos non temos moito problema para ler o portugués, pero os portugueses teñen bastante problema para ler o español, e os medios galegos escríbense basicamente en lingua española, entonces os portugueses teñen bastante problema para ler en español. Hace falta que pase más tiempo, quizá las nuevas generaciones pues lo hagan permisible o lo hagan posible, pero estamos hablando de un horizonte a lo mejor de 15, 20, 25 años, de forma de que se instaure, se implante, se consolide, diríamos, este flujo y se haga natural. O Correio do Miño imprímese no prelo do Faro de Vigo porque resulta máis económico. Ambas as dúas redaccións tamén se ceden fotografías por cortesía, pero esa colaboración empresarial non se reflicte no papel, xa que a información dedicada a Galicia é bastante escasa. Esa relación con el Correo do Miño no es solo exclusivamente de impresión, es una relación amistosa y una relación que pasa a ser también redaccional, ¿no? Cuando acontece alguna noticia que pueda tener interés para el periódico de Braga, pues Faro de Vigo se la transmite, y cuando a la recíproca, cuando hay alguna noticia interesante en la ciudad de Braga, que es una de las ciudades importantes del norte de Portugal y de Portugal, pues Faro de Vigo, los redactores pues suelen pedir esas informaciones y ellos gentilmente nos las ceden. De momento no tenemos proyectos en común, sino intensificar esta relación que trasciende, porque solo, diríamos, trasciende lo comercial. Es un tema que yo
observo la prensa gallega y la prensa portuguesa y uno en otro lado, yo no veo información en Portugal respecto a Galicia ou en Galicia respecto ao norte de Portugal. Raramente lo veo. Aínda que as televisións e radios da Eurorrexión tampouco prestan moita atención ás novas do outro territorio, porén, son compartidas por portugueses e galegos, xa que os sinais televisivos poden captarse ambos os dous lados da fronteira. A rádio, principalmente a televisão da Galiza, eu confesso que vejo muitas vezes. Mentras se poida utilizar o que podemos chamar galego-portugués, en fin, para que non se me malinterprete en Portugal, unha lingua que, un código común que se entende perfectamente tanto en Portugal como en Galicia, non hai problema ni na radio ni na televisión. Na prensa escrita é moito máis difícil. Sen un vehículo de información propio, a Eurorrexión Atlántica faltalle un piar moi importante. Medios de comunicación que reflictan unha realidade común. A unificación e desenvolvemento cultural do noroeste peninsular pasa pola innovación no sector audiovisual, xa que o desenvolvemento dunha cultura común foi e é o motor social da construción da Eurorrexión. O mesmo que Eurorrexión trata de impulsar proxectos culturais comúns, no sector turístico preténdese confeccionar unha oferta completa e variada capaz de atraer a maior número de visitantes. Aínda que ambos os dous territorios se asentan sobre unha xeografía moi similar e compartiron durante séculos unha mesma historia e costumes, contan con atractivos turísticos diferenciados e cada un cun encanto único. A cornixa leste da Península Ibérica, denominada Eurorrexión Atlántica, é un tesouro turístico. E mar e ría, praia e cumios, gastronomía e termalismo, patrimonio cultural e religión, folclore e vanguarda, compras e cultura, deporte e congresos, historia e futuro. Porto é coñecido en todo o mundo polo viño que leva o seu nome, cidade con encanto, patrimonio cultural e xunto con Santiago de Compostela, un dos enclaves turísticos máis espectaculares da Eurorrexión. Pero, ademais, estas terras esconden moitos tesouros, novos termalismos, rutas descoñecidas, museos vivos e, dende logo, unha gastronomía excepcional. Santiago é o referente relixioso por excelencia e patrimonio cultural polo seu centro histórico. A súa catedral, onde repousan os restos mortais do apóstolo Santiago, recibiron, durante máis de 11 séculos, a visita de millóns de peregrinos e turistas. A cidade converteuse nun centro cultural e relixioso de gran proxección internacional. No norte de Portugal destaca Porto, unha das cidades máis atractivas de Europa. Tamén é patrimonio cultural da humanidade polo seu centro histórico, recoñecido mundialmente pola súa arquitectura, os seus azulexos e as súas pontes sobre o río Douro. Miles de viaxeiros achéganse cada ano para coñecer os seus monumentos e beber o afamado viño que leva o mesmo nome da cidade e que se exporta a todo o mundo. As dúas cidades, situadas na mesma Eurorrexión, convertéronse nun reclamo turístico ao longo de moitas décadas, pero agora xorden novos destinos. É o caso de Vigo, onde cada vez se realizan máis eventos internacionais. O das rutas en catamarán polo curso do Miño, o Sil e o Douro, ou casas rurais, orixinais viaxes en trens de época recuperados, museos naturais, novas experiencias gastronómicas ou os termalismos emerxentes que cobran máis forza cada día. A auga, fonte de vida, transfórmase na Eurorrexión en elemento para o prazer. Os balnearios, no pasado meca de enfermos, hoxe nada teñen que ver con esa imaxe. O desenvolvemento do termalismo nestas terras é cada día máis importante e tamén o número de turistas que acoden a relaxarse e gozar das súas saudables cualidades. Trátase dun renacido tipo de turismo que vai dende Ourense ata Chaves, capital termal. Ao norte de Portugal, moi preto da fronteira con Verín, brotan as augas termais máis quentes de Europa, o Spa do Emperador, nome que recibe pola utilización milenaria que do manancial fixeron os romanos. Hoxe, a cidade de Chaves converteuse en motor de desenvolvemento da rexión.
Chaves procura hoje ter um desenvolvimento económico a partir de uma fileira fundamental que são exatamente as suas águas. As termas de Chaves, que hoje têm em média 7.000 utentes por ano, com o investimento que está a ser feito não só no balneário como na zona envolvente, procuramos, em qualidade, competir quer com as termas mais avançadas que há na vizinha Galiza, quer também com outras no país, nomeadamente algumas que são de natureza particular, enquanto as termas de Chaves são geridas no âmbito da Câmara Municipal de Chaves e, portanto, são públicas. A Eurorrexión ten outros atractivos que fan dela un destino turístico moi especial. É evidente que Galicia e Portugal son terras de mar, coa beleza da costa atlántica, coas súas rías altas e baixas, coas súas praias de areas brancas e limpas. Mesmo as zonas de acantilados compostas de sol inigualables atraen numerosos turistas tanto do resto de España como de outros países. É a maxia das rías altas e as rías baixas, pero o seu interior, cruzado por 1000 ríos, descóbrese tamén ao viaxeiro. As rutas dos encoros do Miño e o Sil son un dos principais atractivos turísticos das provincias de Lugo e Ourense. A maneira máis agradable para seguir o pracenteiro discorrer dos ríos é na pequena frota de catamaráns. Saíndo do encoro dos Peares e atravesando o retorcido curso do Miño, o viaxeiro pode introducirse no corazón de auténticos paraísos naturais. Aquí atopamos vestixios da necesaria complicidade entre home e río, que era a orixe de verdadeiras expresións da cultura da auga, como son as presas, os muíños e as forxas. A zona das ribeiras do curso alto dos ríos Miño e Sil ata a súa confluencia nos Peares coñécese como a Ribeira Sacra. A riqueza da súa flora e fauna únese ao patrimonio monumental. Igrexas e mosteiros son testemuño dunha herdanza espiritual rica en matices singulares e atractivos. Foron os romanos os que introduciron as vides cando se asentaron nestas terras para explotar as súas riquezas acuíferas. Os monxes continuaron co cultivo e, benditas pola bondade do clima, as vides prosperaron. Hoxe, os viños da Ribeira Sacra gozan de denominación propia e grande aprezo entre os afeccionados aos bos caldos. No norte de Portugal, a paisaxe cos seus vales, ribeiras e terrazos, cos seus bosques e prados é outro dos elementos que impresionan ao turista. Há um exemplo em Portugal muito interessante, que é o do Val do Douro. O Val do Douro é um val vinheteiro de grande tradição, enfim, já é um val que é a região demarcada desde meados do século XVIII e que tem uma grande beleza, porque é uma zona com... A zona ribeirinha tem grandes declives, tem socalcos, tem terraços e, portanto, essa beleza foi invocada para pedir à Unesco que declarasse o Val do Douro como paisagem cultural património da humanidade. Esse reconhecimento foi feito há cerca de 3 anos e hoje há programas de desenvolvimento turístico ao longo do Val do Douro. Non é só unha paisaxe impresionante para quen a observa dende este miradoiro. Os socalcos, os viñedos, a cultura, a tradición e o río fixeron do Douro patrimonio da humanidade, pero tamén son pezas dun innovador proxecto museolóxico, o Museo do Douro. Não é, no sentido tradicional, um museu como espaço fechado numa casa, numa instalação, num edifício, mas é toda a região, potencialmente é toda a região e todo um conjunto de dimensões, de aspectos da região. Por outro lado, é um museu, como museu de território, é um museu com vários núcleos que estão espalhados, que estão disseminados no território e que procuram, no fundo, afirmar diferentes valências, diferentes aspectos do território e, fundamentalmente, diferentes aspectos da construção do Douro nas suas diferentes fases, desde a criação da própria região demarcada, de que estamos agora a comemorar os 250 anos, até à atualidade.
O achegamento entre o norte de Portugal e Galicia aprézase tamén no feito de que cada vez se potencien máis acontecementos e atraccións turísticas nas que se plasma a memoria histórica da Eurorrexión. É o caso do tren Galaico Express, un antigo tren restaurado para viaxar aprendendo e gozando do pasado. Unha iniciativa da Asociación dos Amigos do Ferrocarril. O ferrocarril sempre exerceu unha gran fascinación porque é unha forma de viaxar que suxire relación social, aventura e, se falamos de trens antigos, un toque de glamour. Este é o caso do Galaico Express, un tren turístico que fai o seu percorrido de ida e volta entre Vigo, Ourense e Monforte de Lemos. É un museo vivo onde os amigos do ferrocarril comparten o seu entusiasmo por estes restos de historia e de cultura. Este tren é un tren que está ao alcance de todo. Este é un tren, un museo que podemos utilizalo como tal museo e para isto podemos facelo como se nos ocurra. Aí na imaginación da xente está. Este tren, dende a locomotora ata o seu último vagón, restaurouse no Museo do Ferrocarril de Monforte de Lemos. Un tren que quere recuperar a idade dourada deste medio de transporte. Esta locomotora é unha eléctrica inglesa que serviu nos anos 50 nos trens que levaban o carbón dende Ponferrada aos cargadoiros do Porto de Vigo na única liña electrificada de Galicia. De momento, o Galaico Express circula só en épocas de verán e ocasións especiais, pero ofrece innumerables posibilidades. Nun ano santo, preto de 5 millóns de persoas pasan por aquí, polo Camiño de Santiago. A ruta máis transitada e promocionada é esta, coñecida como o Camiño francés. Pero o turismo relixioso non é só o Camiño de Santiago. Agora comeza a tomar forza outro camiño, o portugués. Estas cunchas sobre os arcos da ponte do río Lérez en Pontevedra marcan o paso do Camiño portugués de Santiago. É máis coñecido e máis transitado o Camiño francés, pero a gran tradición relixiosa do norte de Portugal concédelle cada vez máis forza a esta ruta xacobea. Santiago de Compostela é o destino relixioso por excelencia. Non obstante, no norte de Portugal, os santuarios de Sameiro e do Bon Xesús en Braga tamén son destino de devotos peregrinos, sobre todo en Semana Santa. Nossos santuários, que ficam exatamente entre dois destinos muito grandes em termos também de turismo religioso, que é Fátima e que é Santiago de Compostela. Fica o Minho com os santuários, sobretudo os santuários às Nossas Senhoras, a Senhora aqui do Minho, a Senhora da Peneda, a Senhora da Aparecida, a Senhora do Sameiro, enfim, tantas que temos aqui que são também motivos de visitas e de peregrinações permanentes. O turismo relixioso converteuse nunha magnífica achega económica para a Eurorrexión. Nun ano santo, a cidade de Santiago de Compostela recibe a visita de máis de 5 millóns de turistas. Un ano normal chegan preto de 3 millóns. Santiago é unha das 3 cidades santas que existen no mundo, xunto con Roma e Xerusalén. Posuir a Compostela, que é o documento acreditativo de realizar o camiño, uniu dende a Idade Media a crentes de todo o mundo. Na actualidade, a Vía Láctea é un dos referentes das peregrinacións religiosas. Pero este turismo abrangue moito máis que o fervor relixioso e a espiritualidade. Das persoas que veñen a Santiago, xa non digo a Galicia, cantas veñen por motivos relixiosos? Exclusivamente relixiosos, pois un tercio, ao mellor, ou algo máis de un tercio, pero non moito máis. É dicir, o que é moi frecuente é que a xente veña por todo. Pois ao mellor por vir a un congreso. E de paso que o marido ven ao congreso, ven a muller porque quere ir de compras e porque quere disfrutar do patrimonio histórico. E ao mellor ven a abuela porque quere ir, ou a avó porque lle quere dar un abrazo ao apóstol. Quer dizer, que ao final isto é un sumatorio. A meirande parte dos peregrinos chegan a Santiago polo chamado Camiño francés. Esta vía é a máis transitada e a máis promocionada. Entra en España por Roncesvalles e atravesa as comunidades autónomas de Aragón, Navarra, A Rioxa, Castela e León e Galicia.
Existen outras rutas históricas, como a portuguesa ou a inglesa, que desembarca en Ferrol ou a Coruña. Actualmente, o Camiño é considerado en todo o mundo como un destino con fins relixiosos e culturais. Logo dunhas durísimas xornadas a pé, da cabalo ou en bicicleta, a chegada a Santiago produce emocións que non se esquecen. Il Gozo, scendendo verso Santiago, è stata un'emozione abbastanza forte, perché magari dopo aver camminato per chilometri e chilometri, arrivare a una meta è sempre qualcosa di speciale. Arrivati in piazza e vedere la cattedrale è stata un'emozione molto forte. Para moitos, o camiño non remata na Praza do Obradoiro. Son moitos os peregrinos que continúan ata Fisterra. A cornixa da Eurorrexión Atlántica, Fisterra, coñeceuse durante séculos por ser o confín da terra, o lugar onde acababa o mundo. Esta idea mudou co descubrimento de América. A relación da antiga Fisterra co culto xacobeo comeza co descubrimento da tumba do apóstolo. Hai antigas lendas que contan que o corpo de Santiago se trasladou á cidade de Dugium, asentada no istmo de Fisterra, elixida como a súa derradeira morada. Dende Santiago a Fisterra pode facerse o camiño en 3 días, percorrendo maravillosas paisaxes, cheas de igrexas, natureza salvaxe e augas bravas. Este peregrino alemán decidiu chegar ata aquí, animado polos constantes comentarios da maxia que ten este lugar. Mein Ziel war eigentlich Santiago und ich wollte nicht so weit gehen. Aber ich habe unterwegs von vielen Leuten gehört, dass dieser Weg hierher nach Finisterre sich wirklich lohnt und der schönste Augenblick auf dem Weg nach Santiago ist. Und ich wurde nicht enttäuscht. Es ist wirklich der beste Platz on the Camino to Santiago, the best place here. O faro de Fisterra, construído en 1853 sobre a pequena península do Monte Facho, é considerado como o extremo máis occidental do continente europeo. Avanza 3 km sobre o mar e é un dos máis emblemáticos de Galicia. Este punto adoita ser o final do percorrido de numerosas peregrinacións. A cidade das Pontes é destino obligatorio para o turista. Porto alberga enormes adegas que dan fama a estas terras. O seu viño, emblema da cidade, exportase históricamente a todo o mundo. A segunda capital do país é terra de viños, pero tamén é terra de cultura. Patrimonio da humanidade, o seu casco antigo trepa por un monte dende a beira do río. A desembocadura do río Douro conforma as veas dunha cidade que se caracteriza pola súa emblemática arquitectura. A roupa tendida, as rúas estreitas e os seus edificios revestidos con azulexos de estridentes cores son sinais de identidade dun dos míticos enclaves turísticos europeos. Porto, o mesmo que Santiago de Compostela, son destinos máis que coñecidos, pero a oferta turística no resto da Eurorrexión ten grandes posibilidades de desenvolvemento. En poucos lugares como aquí pode presumirse de magníficos recursos naturais e do carácter hospitalario da xente que fai moi doada a integración do turista na vida cidadá. A gastronomía da zona é un exemplo da sinxeleza dos seus habitantes e outro dos atractivos turísticos máis coñecidos. O principal atractivo da gastronomía galega é a súa variedade, ata tal punto que custa traballo dicir cal é o prato típico da rexión. Pero se hai algo común a todos é a forma de cociñar, familiar, artesanal, abundante e variada. Podería dicirse que a cociña galega é unha cociña clásica. Toñi Vicente é unha das restauradoras galegas de máis recoñecido prestixio. Polo seu restaurante, situado nun dos recantos máis singulares de Santiago, pasan milleiros de visitantes. En Galicia cómese ben en calquer lugar, en cualquier tasquiña, o produto é excelente e penso que o turismo ten en conta e que temos un potencial moi grande e que temos que cuidar e mellorar para recibir máis turismo
pois de calidade, posto que o produto é excelente e penso que profesionalmente tamén estamos mellorando e que será un punto importante de referencia a gastronomía en Galicia para o turismo. O lapón con grelos é unha das comidas máis enxebres de Galicia durante os meses fríos. Outro prato forte é o cocido galego. As empanadas merecen un capítulo aparte. Poden facerse de todo e todo pode meterse dentro dunha empanada. Falar de pescados e mariscos en Galicia pode ser un tópico. Os máis sabrosos son, sen dúbida, os que se pescan nas rías ou nas proximidades da costa. Pescada, rodaballo, robaliza, mero ou linguado. Ao falarmos dos mariscos e moluscos, hai que destacar o polvo a feira, cocido, cortado e condimentado con pemento, sal e aceite cru. No norte de Portugal, a estrela da cociña son os produtos procedentes do mar. Un bo exemplo son as caldeiradas, as ameixas a cataplana e a lamprea cociñada de moitas formas distintas. Hasta este restaurante de Viana do Castelo chegan comensais de toda a península para degustaren a súa especialidade, a lamprea ao forno. Lançámos a lampreia assada, que é uma lampreia que é assada no forno, com batatinha nova, pequenina, que normalmente as pessoas que tipicamente não gostavam da lampreia por ser enjoativa ou por fazer alguma impressão, por ter aquele sangue, passaram a gostar da lampreia assada e a tentar provar e a gostar por ela ser diferente. Por ser uma lampreia que é assada, perde a gordura é transmitida à batata e fica as duas coisas ótimas. O prato máis tradicional é o bacallau, para o que os portugueses teñen 1000 formas de presentación. A receita máis sinxela, cocido con patacas e coles, é a estrela na meirande parte dos fogares portugueses. Así conviven dúas gastronomías diferentes que, segundo algúns restauradores, aínda non se uniron dabondo para crear lazos culinarios na Eurorrexión. O mundo do cruceiro atracou en Galicia en 1920, concretamente no Porto de Vigo. Rodeada polas illas Cíes e a península do Morrazo, a ría de Vigo é unha das máis valoradas do continente europeo. El número de barcos ha incrementado, pues el número de pasajeros se ha multiplicado por 3. Y esa es la razón por que este año creo que vamos a batir el récord de tener sobre 100.000 pasajeros. Os eventos deportivos forman parte do turismo do futuro. Trátase dun turismo diferente que tamén une culturas. No solo son los eventos culturales y turísticos, también los eventos deportivos se están convirtiendo en auténticas oportunidades para establecer esas sinergias de comunicación, de unión y de potenciar al mismo tiempo la eurorregión. Vigo converteuse en sede de eventos deportivos como o Desafío Atlántico, a regata de grandes veleiros. La presentación de grandes eventos deportivos, pues las estamos haciendo de forma simultánea en Oporto y en Vigo, y grandes eventos como fue los el circuito del automóvil que recuperó la ciudad de Oporto, o la salida de la Vuelta al Mundo a vela, que hemos presentado también en Oporto, que tuvo lugar el 12 de noviembre desde la ciudad de Vigo. Son acontecimientos con un atractivo internacional y que estamos potenciando a nivel turístico las dos ciudades. Galicia e o norte de Portugal reúnen todos os elementos para seducir ao viaxeiro. Pero todo este potencial turístico aínda estaba desestruturado nalgúns aspectos. Aínda falta conexión co resto de España. Aínda existe unha alta estacionalidade de verán. Falta programación nos turoperadores. A individualización empresarial faise notar no turismo e as políticas de promoción aínda non están claras dabondo. Moitas institucións xa tomaron conciencia da necesidade dun maior achegamento para potenciar o turismo. Penso que também poderemos ter um papel importante associando um conjunto de equipamentos públicos e privados
há aquilo que é uma aposta do turismo de curta duração, de gama alta, que será um dos futuros da indústria turística, nomeadamente do Noroeste Peninsular. Daquele cidadão europeu que viaja 3, 4 dias procurando um produto específico de qualidade. Estamos trabajando precisamente en potenciar ese turismo que parte de unas mismas raíces históricas, ese turismo en el que una misma persona se acerca a Galicia y al norte de Portugal buscando un mismo objetivo. Nuestra memoria histórica es la misma, por lo tanto, tenemos grandes posibilidades de futuro dentro de nuestro eixo atlántico. A bella Galaecia vos romanos, formada por Galicia e o norte de Portugal, terá que estreitar outra vez os seus lazos de colaboración no século XXI para presentarse ao mundo como un único destino turístico. Pero Galicia e norte de Portugal agachan un tesouro no seu interior, cun patrimonio histórico monumental e cultural de excepción e unha gastronomía de recoñecido prestixio internacional. A súa historia é ben rica, o seu futuro prometedor. Para que quero eu ollos, Señora Santa Lucía, se non vexo o meu amor, nen de noite, nen de día, ou és tan linda, ou és tan fermosa, como a boca rosa que no jardim vi, ou dá-me um beijo para matar desejos que eu sinto por ti.